Moi boas, eu son Manuel Lexon González e esta é a miña canle. No vídeo de hoxe quería falar dun aspecto negativo ou máis frouxo dun dos meus xogos, por non dicir do meu xogo de cartas favorito. Falemos de Yu-Gi-Oh! Yu-Gi-Oh! É un xogo de cartas que a min me encanta. Bueno, xogo de cartas, pero tamén ten anime. Eu son moi fan de Yu-Gi-Oh! Bueno, en rigor era. Durante a adolescencia tive unha etapa fortísima de estar a tope con Yu-Gi-Oh! Nunca fun moi bo, pero sí que me gustaba moito pois, pensar sobre o xogo, reflexionar cousas, aprender sobre o sistema, sobre como funciona e distintas cousas destas. Aínda que agora non estou posto e nunca estiven realmente posto co meta, sí que é un tema que me interesa moitísimo e que me encanta. Así que, como advertencia para o futuro, seguramente haxa máis vídeos relacionados con Yu-Gi-Oh! Nesta canle no futuro. Se vides do futuro, pois seguramente xa veredes que hai varios vídeos de Yu-Gi-Oh! Na canle e que este é o primeiro de todos eles. Tamén aproveito para dicir antes de nada, se queredes que fale de algún aspecto en concreto de Yu-Gi-Oh! Ou que faga máis vídeos sobre o tema, poñede nos comentarios. Como si é aprender a xogar, porque sodes persoas que tedes curiosidade ou calquera historia, eu xa digo que non son un pro ni moito menos, pero podo explicar algunhas cousas ou as bases ou tal para que teñades unhas nocións se tedes curiosidade. A mí xa digo que falar de Yu-Gi-Oh! É unha cousa que me apasiona moitísimo. Pero bueno, centrémonos, que no vídeo de hoxe quería falar dun aspecto en concreto de Yu-Gi-Oh! En concreto das cartas de monstro Yu-Gi-Oh! Xa o teredes no título, que é o atributo. Quero falar sobre o atributo nas cartas de Yu-Gi-Oh! Para aquelas persoas que non o saiban, porque non coñecen o xogo ou o que sexa, as cartas de Yu-Gi-Oh! Teñen moita información ou distintas cousas de información que poden ter. Hai distintos tipos de cartas, poden ser monstros, maxas, trampas, e os monstros, que é o caso que nos interesa, teñen distintos stats ou distintas cousas. Teñen ataque, defensa, nivel, poden ter efecto, teñen tipo, e o que nos interesa teñen atributo. En Yu-Gi-Oh! Hai un total de 6 atributos. Bueno, 6 máis o atributo divino, que é un atributo extra, que teñen un par de cartas, pero en rigor hai 6 atributos, que son pois os 4 elementos, auga, lume, vento e terra, e logo luz e escuridade. Entón ti podes ter dragóns de luz, que sei eu, dragóns de vento tamén, guerreiros que sexan de terra, guerreiros de escuridade, magos que sexan de lume, distintas cousas do estilo, non? Pero o maior problema dos efectos é que, aparte de para darlle máis variedade aos bichos e dicir, buah, pois este é un espadachín de lume, así que ten atributo lume, aparte de para darlle así sabor, o atributo a nivel de xogo non ten uso. Quero dicir, ten algún uso, ten uso en efectos, hai efectos que solo se aplican a monstros de lume, que só se aplican con monstros de auga, hai efectos bastantes, ademais, que requiren monstros de luz e de escuridade, pero non se distingue de cando un efecto che pide que uses un dragón ou que uses un lanzador de conxuros ou calquera cousa. Pódese especificar moito en plan un dragón de luz ou algunha movida así, pero non ten un uso que vaya máis alá de ser como unha especie de segundo tipo, unha etiqueta secundaria. O maior problema que teñen os atributos
e que realmente non din nada, nin teñen ningún uso específico, nin ninguna cousa máis alá que realmente xustifica a súa existencia. Comparando con outros xogos de cartas, Magic ten o seu sistema de 5 cores. Bueno, máis os incoloros, pero 5 cores. E nese sistema as cores din algo. Eu non son experto en Magic, nem moito menos. Teño algunhas barallas, sei xogar, xoguei algo Magic Arena, pero sí que teño unha noción do que fai cada unha das cores, porque as cores importan. En Magic, por exemplo, o vermello asóciase a estrategias agresivas. Pola miña experiencia en Magic Arena, pois o ter un exército de moitos trasgos e empezar a baixar aí moitos bichos que peguen moi rápido, ainda que non sexa moi forte, pero que peguen moi rápido e que empecen aí a reventar todo, e logo pois efectos e movidas que fagan dano ao inimigo ou aos bichos do inimigo ou así, pero meter dano. O lume é agresivo. O azul, por exemplo, é de control e ten aí moitas movidas de contrarrestar feitizos, impedir que fagas cousas e movidas desas. Cada unha das cores de Magic ten asociada unha filosofía ou algo así. Xa digo, non son experto en Magic, pero teño algunhas nocións e con pouco que xogues a Magic sí que ves iso. E de feito, co Magic Arena, que está bastante guai para botar de vez en cando algunha partidiña, co Magic Arena no tutorial ensínanche claramente como funciona o tema das cores, que cada cor ten asociada unha estrategia, asociada un estilo de xogo. É moi orgánico e moi guai. E dalle tamén bastante independencia aos decks, que ti tes un deck verde, por ser usuario de verde e azul, tes unhas determinadas características, significa que che gusta un estilo de xogo e a xente pode esperar algo de ti. E se ves un deck verde e azul, podes esperar algo dese deck. En Yu-Gi-Oh! Non tes filosofías como tal. Hai tendencias, pero que non significan nada. O atributo lume, por exemplo, ten algúns decks que están asociados con meter dano moi rápido e así, facer moito dano por efectos, sobre todo. Pero non ten por que ter iso? Iso é unha cousa moito máis estructural a nivel de como funciona Yu-Gi-Oh! Que traballa máis en decks concretos que por filosofías ou estilos de xogo, pero é unha movida un pouco máis complexa que seguramente daría mellor para algún outro vídeo se vexo que me apetece ou que pode ser interesante de comentar. O realmente importante é esa primeira parte, de dicir, o atributo non ten nada, porque iso, lume podes asociar con dano de efecto, pero si ves un bicho de lume non ten por que significar que teña dano de efecto ou algo así. Non é un requisito, é algo que pode coincidir ou non, dá igual. Iso por non falar de que os atributos de luz e escuridade realmente son unha amalgama de 30.000 millóns de cousas. Son atributos moi numerosos que teñen moitísimos decks, moitísimas posibles estrategias e que realmente pasan a non dicir nada, pero absolutamente nada. En Magic 7 as cores din algo do teu estilo de xogo, din algo do que faz, din algo de como funciona o deck, limita tamén, parte importante, en Magic comprometerte con a cor, limítate, porque necesitas o maná, entón non podes ter a cor que che dé a gana, teste que comprometer, é unha forma de limitarte, pero tamén de darlle ese toque especial ao xogo, de dicir, o atributo limítate, pero tamén te leva por uns camiños, ten un sentido de ser que impregna todo o sistema de xogo. En outros xogos que teñen tamén sistemas limitantes dese estilo, como Vanguard, Bodyfight, é posible que Vison's Bards tamén funcione así, non son un experto e fai moito que non xogo. Teñen sistemas máis limitantes de dicir, só podes levar cartas que sexan deste estandarte, deste mundo, ou que sexan desta tribu, ou que sexan deste anime, ou cousas así. Limítante. E tamén guían un determinado estilo de xogo.
Pode variar, pode haber alteracións, variacións, cousas, pero de entrada levar un deck, levar un tipo de deck, implica que levas un estilo de xogo. E en Yu-Gi-Oh! O atributo non cumple esa característica. O atributo en Yu-Gi-Oh! Non vale para nada. E claro, isto é moi importante entender que se o atributo non vale para nada, igual que o nivel está bastante reguleiro, e hai bastantes cousas de Yu-Gi-Oh! Que funcionan dunha forma un pouco non de todo boas, eu creo que Yu-Gi-Oh! Sí que se perfilou bastante a si mesmo co paso dos anos, porque é un xogo que xa ten 20 anos, o xogo de cartas TCG ou CG pode ter xa 24 anos ou 25, non o sei, pero é un xogo que na súa orixe non estaba pensado como xogo de cartas, e iso notase no propio xogo de cartas. Por si non o sabíades, que é moi interesante, breve resumo, Yu-Gi-Oh! Originalmente era un manga de pelexas con xogos de cartas. E o xogo que nós coñecemos como Yu-Gi-Oh! Duel Monsters era un xogo dun capítulo de Magic. Yu-Gi-Oh! Nace unha simplificación de Magic para facer un capítulo de pelexas de pois ahora xogamos a Magic. E no capítulo seguinte se poñen a xogar as peonzas. Non sei se era no capítulo seguinte, pero había un de usar jojos e cousas así. Entón, é iso. Eran elementos que estaban nas cartas, que utilizaban, que mencionaban, que tal, para darlle sabor aos enfrentamentos, para darlle sabor aos bichos, de dicir, pois este fuego, este non sei que, entón os monstros aéreos teñen vantaxe contra os monstros terrestres, e iso representase no atributo, non no seu tipo. Pero claro, logo iso a pasar a xogo de cartas e facer un xogo de cartas reglado e así, non tivo realmente prácticamente nada de importancia, moito menos conforme foi pivotando Yu-Gi-Oh! Co paso dos anos. A nivel de meta, de feito, o tipo e o atributo dan bastante igual se quitas decks moi concretos ou estrategias moi concretas, porque Yu-Gi-Oh! Funciona mediante outras historias. E todo iso acaba quedando atrás. E nada, iso. Sinto este vídeo un pouco menos interesante, pero bueno, gostame falar moito de Yu-Gi-Oh! E apetecíame comentar o tema dos atributos, porque estiven reflexionando sobre todo iso. A hora de compararlo con Magic, notase bastante que Yu-Gi-Oh! Non está tan pensado desde a orixe. A min interésame moito as cousas de game design e así, e ver como están feitos os xogos, como se interrelacionan as mecánicas unhas con outras. E no caso de Yu-Gi-Oh! Iso é algo moi interesante de comentar, que dá moito xogo, e é unha boa excusa para falar de Yu-Gi-Oh! Que carallo. A min gustame moito, así que quen me vai impedir. Pero bueno, iso. Se queredes máis vídeos de Yu-Gi-Oh! Pois deixademo nos comentarios. Se non queredes máis vídeos de Yu-Gi-Oh! Tamén deixademo nos comentarios todo o que queirades, o que vos interese. Así, se vos gustou tamén dadelle like. Se queredes ver máis vídeos ou que sexa, pois entrei na canle. Se vos gusta, podedes vos suscribir, que sempre dá así bastante apoio. E nada, iso. Vémonos no próximo vídeo, que seguramente non será sobre Yu-Gi-Oh! Veña, chao!